A min gustame ler porque é unha maneira de desconectar do mundo que a veces estás moi enfadado ou moi triste, entón ti posta a ler e cando terminas de ler xa estás, sínteste millor, porque como viaxas é como viaxar a outro mundo, desconectas de todo. Eu quedeime castigado sin comer un día porque chamaronme a comer, non escoitei e seguín lendo e cando terminei de ler xa terminaron de comer, entón pois é como un pouco é moi bonito. Un dos libros que máis me gustan é un manga que se chama Fairy Tail e unha das persoaxes é Wendy, que me sinto moi identificado con ela porque é moi tímida e gustalle axudar as demais persoas. Pois eu vou falar do que opino acerca da xente que non lé, porque para min é velo ler. Eu penso que ler é como transportarse a outro mundo máxico, no que ás veces o pasas ben e ás veces mal, pero case sempre moito millor que ver un mundo que non queres, pero que tes que facelo. Entón é como unha vía de escape moi bonito para min. Por iso penso que a xente que non lé sería un pouco máis feliz se o fixese, pero bueno. Dos libros que lín, hai moitos personaxes que non me gustan porque fan cousas bastante desagradables, pero hai un en particular que non a trago, pero me dan pena, porque perseguiu o seu amor da súa vida porque se sentiu traicionada. Pero tamén foi porque foi manipulada, entón non sei se contarlle un non, pero para min doeume bastante cando lín esa parte, porque rompeuse grande parte da maxia da historia. Este personaxe Shimae, que é unha elfa do libro Fenris el elfo, Las crónicas de la torre, de Laura Gallego.